había moito asturiano, moito madrileño, moito, bueno, todos lados, canarios, pero asturianos había un montón, madrileños, leoneses tamén, aparte daqui da zona dos alrededores, bueno, a Capela, as Pontes, Monfero e tal, estaban aquí metidos todos. Nada, eran anos de bonanza total. Eles ganaban moitos cartos para daquela, e iso era traducido en comidas ecualibles e demais, que aquela era, vamos, algo que non volverá nunca, casi seguro. Nosotros temos abaixo un comedor grande, que a mellor sentábamos sobre 80, 100 persoas, e doblábamos unha vez, en media, por lo menos, ou dúas veces. E aquí arriba no bar non collía a xente, e no comedor, a ver, había moita comida do menú do día, pero había moita comida de carta tamén, pero claro, estamos falando, a mellor, de que viñen comer a carta, e vir comer a carta a fuego, a mellor eran 200 pesetas, ou tal, claro, por xente que gana esa pasta, eso non é nada, non? E para o negocio, que daquela se compraba barato, os platos, pois, da cociña tradicional, non? O sea, caldo, lentellas, fabada, sopa de peixe e marisco, que fora algo, porque meus pais traballaron na hostelería en Inglaterra, entonces traballaron en restaurantes franceses e tal, entón traían moitos platos de cociña internacional. De feito, nos anunciábamos así, como cociña internacional. O que era na carta, por exemplo, había entrecó a pimenta, ou rape a provenzal, ou zarzuela de pescado e mariscos, ou sea, platos de cociña internacional. E que traballaban moito, aparte de traballar moito marisco tamén, que era cigalas, percebes, tolas e tal, eso, mi madre bendita. Primeiro que había produto a mazo, buenísimo, e ademais era demandado, claro, que había cartos para pagalo. A reconversión vivimosla adaptándonos un pouco, claro, adaptándonos ao rollo, tratando de manter os precios, manter a calidad, e de traballar, vamos, pasamos a traballar menos da mitad, o cual repercuteu, menos traballadores, cambiou a historia de ter un negocio que era negocio a ter algo que lle chamaban negocio, pero era subsistir. Non había moita máis historia.